íbamos regresando e andando. A mañá e a tarde, veníamos para comer e volvíamos pola tarde, comíamos, volvíamos pola tarde outra vez á escola. Pasábamos moito traballo para ir, era para ir. Sí, pois... Íbamos as nenas a unha e os nenos a outra. Pois nos alá non, alá estábamos todos nunha. Desde 3 anos ou... Bueno, 6 anos que era cando. Desde 6. Hasta os 14 anos terminábamos. Estábamos todos ali na nuna. Ese primeiro ao baño, ali non chovía baño dentro ni nada. Tiñas que agarrar e había lá por fora, por un montañán. Tiñas que xa ou facer o que tiña gana. Nós era no bar moderno. Nós teníamos un desses de madeira con a corda. Pois alá, íbamos como escola. E limpiaban a escuela tamén, que non había quen limpiar a escuela. Tiñamos que limpiar nós. Os sábados, tamén había escuela os sábados, e limpiaban a escuela. Había escola de nenos e de nenas tamén. Eu ainda fui máis para esa escola. Despois, con 7 anos, eu fui para limpar o grupo escolar. Pero hasta 7 anos fomos a escola. Pisando lana, con zocos pisando lana. Porque non había outra cosa. E andando. E andando. E nós, cando fomos para Lalín, xa, desde a miña casa hasta Lalín, desde a nosa casa hasta Lalín, había 1 hora de camiño. E ibas andando e volvías andando. Para o grupo escolar non, pero para o instituto sí. Tiñas que ir se E querías. as mías aliadas me levabas a mediodía se tiñas por aí unha casiña onde poder comer, do que levabas ti. E ibas e volvías andando, 1 hora. E hoxe, pois, non se pode ir desde aquí. Vale. Íbamos andando na casa e con Mira, os vamos panos tamén. moi E lento. as festas tamén, claro. Festas, nós íbamos á festa de Lalín, e que suerte, se todos nos deixaban ir aos colonos de Lalín, andando, e volvíamos para Filgueira andando. E iso era unha maravilla, que suerte que tiñamos que íbamos á festa. Ahora se formando a ir á festa andando no vídeo. No, ainda había que pedir chiado de Que suerte tiñamos que e íbamos andando e despois tiñen un horario, máis tarde as dúas había que estar na casa, se non estabas... E podería andar a correr ou xa Ai, sí. deixar Agora agarran e se van para cortar al lago, deixamos dormir as 7 da mañá. Pero antes, ás 8 da mañá... Ou antes, para ir a vagas como antes que cada esa posibilidad que te chamaba máis pronto. Sí. E o día que salías ainda te chamaban antes. Sí. É verdade. E a veces contamos isto ás terrapazas, que están acostumbradas a oírnos, pero contamos a veces parece que é unha tontería, que non é verdade, pero sí que é verdade, a veces que o contamos todos. Mais ou menos temos as mesmas historias, mais ou menos estamos en parroquias diferentes e máis ou menos eran as mesmas historias as de todos. Pero tamén non pasábamos ben, a nosa maneira tamén non pasábamos ben. E agora, por non sabedes, non sei, sodes capaces de contar todo o día e non pensades algo para distraervos de alguma maneira. Hai algúns que teñen máis habilidades que outros, pero se vos quitan un móvil non sabedes facer outra cousa. E nós, como non o tiñamos, arraiábamos de forma de pasalo ben, e de buscar con que xogar, e con que divertirnos. E agora, pois, quitamos o móvil e non sabedes que facer. Ah, que sí? Sí. Non tiñamos... Mira, eu acordo que nós de Filgueira íbamos á festa a Santiso. Era máis festa para nós ir a volver, gastar na festa. Estou falando eu da barriga con 17 anos, ainda era máis festa. Ir a volver, gastar na festa. E máis, íbamos andando,